Acompañado do alcalde Santiago Freire e varios membros do goberno local, a conselleira de Educación, Universidade e Formación Profesional, Carmen Pomar, visitou as obras que se están levando a cabo actualmente no CEI Felipe de Castro. A actuación financiada íntegramente por Educación conta cun orzamento duns 671.000 euros. Inclúe a sustitución da cuberta, o illamento da fachada exterior e a instalación dunha nova carpintería exterior, así como tamén o cambio de luminarias por outras de alta eficiencia enerxética de tecnoloxía LED. O que vai a permitir maior confortabilidade térmica no centro, que consiste en dúas cousas. Primeiro, que non se escape o calor da calefacción e, por outra parte, que non entre o frío de fora, non? Por eso estas obras de eficiencia enerxética pois están de alguna maneira todas pois recollidas nas mesmas actuacións. Por unha banda, o aillamento térmico da parede, da fachada tanto exterior como interior, co sistema SATE xa coñecido neste tipo de estructuras. Por outra banda, pois todo o que ten que ver coas carpinterías que hai que sustituir para pois permitir eso que decía antes, ese doble efecto de eficiencia enerxética, e tamén todo o tema das luminarias, non? Dende o Concello agradeceron á Xunta o importante investimento realizado no colexio, que permitirá mellorar considerablemente as instalacións. Dende o Concello transmitirlle ese agradecemento e esperamos seguir colaborando no futuro, non só en actuacións neste centro, sino nos outros centros tamén de titularidade da Consellería que están implantados no noso territorio. E, por tanto, creo que nos atopamos ante unha magnífica noticia para o Concello de Noia e para os usuarios deste centro educativo que necesitaban unha remodelación importante como esta que se está desenvolvendo. Dende Educación confían en cumprir cos prazos previstos e que o groso da actuación poida estar rematada antes do vindeiro curso escolar, alá polo mes de setembro.